formación e este traballo de base sigue sendo necesario, sobre todo as mulleres que estamos en nas institucións agora, entender que non é nada o traballo na institución, senón hai por debaixo unha rede e un traballo que cando nos vayan a dar golpes que van a vir, por moito que pareza, ou que xa están vindo, non? Por moito que pareza que avanzamos no traballo institucional, se non hai unha base, se pode derruirse. Entón, por iso, moitas grazas, porque debería ser obrigado facer deste tipo de xornadas cada ano varias veces. A min tocame presentar a Saleta, creo, porque nin sabía. Sí, chamo masiva. Nin te coñecía de que físicamente. Sí que agora doume conta que lín algunha colaboración túa na revista Andaina, pero que, bueno, ela é doutora en filosofía semiótica e profesora na Universidade de Vigo de ética e filosofía, tan necesarias neste momento esas asignaturas que nos están quitando, non, do ensino público, ese ataque que tamén temos que reverter, e que ten traballos sobre todo centrados nos medios de comunicación e o xénero, o feminismo, as redes, e o ecofeminismo. Entón, que nos é mellor que se presente ela, porque eu non a coñezo. O que sí, xa teño descargados todos estes traballos, que algúns hai en internet, porque aí está tamén un campo para o feminismo de compartir a través da rede, facer unha rede alternativa e recoñecérmonos e traballar. En fin, que moitas grazas por esta xornada, non só por convidarme, senón por facela, porque sigamos traballando nese espazo alternativo. Engancho que dicía Lidia, a necesidade de reflexionar sobre si eses avances do feminismo se dan só sobre o papel ou si son realmente aceptados por todas e todos, e como estamos aí nese campo nas organizacións políticas, mesmo nas que nos chamamos de esquerda e feministas. Así que enganchemos esa idea e traballemos nisso. A min pedíronme, e creo que iso foi o que entendín, esperemos que entendera ben, digamos unha introducción moi xeral, don voume enmarcar aí, no? Voume enmarcar no que sería unha tradición moi, moi xeral, unha visión moi xeral dos feminismos en tanto que movemento, digamos, intelectual, e polo tanto movemento teórico, pero tamén en tanto un movemento de transformación político-social, no? E dende esta conxugación, diríamos, dende a conxugación teoría e praxe, dende discurso e acción, pensamento e vida, é donde vai a pivotar, digamos, o percorrido que eu aquí vos propoño, que por suposto será un percorrido parcial, polo tempo e polo espazo. Será parcial, digamos, porque estamos ante tres séculos de vida do feminismo, ¿no? Polo tanto, a imposibilidade, como vos dicía, por cuestión de espazo e tempo, de narrar ou traer aquí a colación pois unha xenealoxía que está chea de nomes propios, de acontecementos decisivos, é dicir, estamos ante un pasado certamente extenso e ilustre, no, que nos precede. Por este motivo, e a pesar dos problemas inherentes, digamos, a toda taxonomía ou a toda clasificación que se presente, se pretenda exhaustiva e rigurosa, que xa vos digo que non vai a ser o caso, optarei pola coñecida taxonomía das ondas para presentarvos un esbozo certamente parcial desta longa tradición crítica que posibilitou e posibilita comprendernos, digamos, e entender o pasado e, polo tanto, entender o presente. Acabarei xustamente aí, na actualidade, nas redes de acción ciberfeministas como experiencias devedoras dese pasado e, polo tanto, accións, digamos, que non comezan de cero, aínda que neste caso se trasladen a un novo escenario, como pode ser o escenario público da rede. Así que comezo. Se concebimos o feminismo como nos propón a filósofa valenciana Celia Amorós, producto da Ilustración, ou como di Amelia Valcárcel, ese fillo non querido da Ilustración, teríamos que entón situar esa primeira onda no século XVIII, sin que isto nos leve a esquecer, digamos, reivindicacións previas, no? E valga de exemplo Christine de Pizan, coa Cidade das Damas, ou o cartesiano feminista Poulain de Lavar. Pero, como digo, primeira onda situada neste período das revolucións, da Revolución Francesa por excelencia, pero tamén da Revolución Inglesa e da Revolución Alemana. No contexto inglés é onde nos temos que trasladar, e nos trasladamos porque nese contexto nace Mary Wollstonecraft, aí a tedes, quen apoiará xustamente eses cambios radicais de pensamento e acción que estánse a producir nesa época. Concretamente, apuntalará a ruptura dunha concepción da muller que non terá volta atrás, no? Traio a colación as súas palabras,
que certamente son muy significativas, y cito textualmente, di Mary Wollstonecraft, é tempo de efectuar unha revolución nos modos de vivir das mulleres, tempo de devolverlles a súa dignidade perdidas e facelas traballar como parte da especie humana para reformar o mundo. A frase, que desgraciadamente non perdeu a actualidade, foi escrita en 1792 e supuxo a constatación e a denuncia dunha discriminación, é dicir, a supremacía dos homes sobre as mulleres, e dunha reivindicación, a de pertencer, digamos, ao xénero humano, a de acadar a categoría de cidadáns, a de acadar, digamos, a categoría de suxeitos e, polo tanto, de individuas. En definitiva, diríamos do xusto reclamo da igualdade que por aquela se proclamaba certamente nun sentido universal, basta recordar para iso o lema francés da Ilustración, pero, como digo, se proclamaba de forma universal co pequeno matiz de que se deixaba fora a metade da poboación, neste caso. É dicir, valores predicados como universais, pero que na práctica se tornaban dereitos exclusivos dos homes. Wollstonecraft defendeu na teoría e na praxe, no pensamento e na vida, un modelo de muller diferente cuestionando, por exemplo, institucións como a do matrimonio. E declarou así mesmo que as mulleres posúen razoamento, algo que, como podes imaginar, na sociedade ilustrada foi todo un escándalo. As mulleres éramos irracionais por natureza, digamos, non? Polo que a reclamación de Wollstonecraft de educación para as mulleres presentouse como algo contra natura. Esta palabra, natureza, despois teremos ocasión de escoitar a Alicia Puleo, pero será un dos tantos termos, digamos, centrais na linguaxe de dominación sobre as mulleres, non? Da linguaxe do poder exercida dos homens sobre as mulleres. Un ano máis tarde de que Wollstonecraft publicara Vindicacións dos Dereitos da Muller, en Francia morría guillotina da Olympe de Gouges. Esta dramaturga que tedes aí pagou coa súa vida, digamos, a osadía de ter reclamado para as mulleres os mesmos dereitos de cidadanía que foran expostos na Asamblea Nacional en 1789 coa Declaración dos Dereitos do Home e do Cidadán. Ela escribiu, e iso foi o que alegou a morte en 1791, a Declaración dos Dereitos da Muller e a Ciudadana. Esta primeira onda non se comprende sen a referencia aos salóns literarios e salóns políticos, que xa no século anterior, coas preciosas, o preciosismo, a corte das raíñas e das princesas europeas ilustradas puxeran de moda. Estos círculos intelectuais foron o caldo de cultivo, digamos, do pensamento, pero tamén da futura acción feminista que virá da man, como sabe, desde o sufraxismo e que se inaugurará con iso esa segunda onda. Nesas conversas de salón, esas conversas, digo, foron recollidas en cadernos de reclamacións, en cadernos de queixas por mulleres, onde, como di Alicia Puleo, e cito textualmente, se expresa non xa, di Alicia Puleo, unha vontade particular de algunha muller ilustrada capaz de superar os condicionamentos da súa época, senón os desexos compartidos polo colectivo mulleres. E este colectivo mulleres, é dicir, o paso, digamos, ao feminismo como movemento social de masas, é o que ten no sufraxismo a súa expresión máis clara da conquista práctica, digamos, dun dereito de igualdade. Así, miles de mulleres estamos por primeira vez, digamos, que fan a oír as súas voces en público, o seu poder político e a forza das súas ideas configurará o inicio da denominada como segunda onda que chegará ata outro texto fundacional do feminismo como é o texto de Simone de Beauvoir de 1949, O Segundo Sexo. O salto, digamos, ao espazo público, sobre todo en dous países que tedes aí, Gran Bretaña e Estados Unidos, entre a segunda metade do século XIX e principios do XX, elabora unha estrada teórico-práctica que marcará a xenda política feminista. As mulleres comprometidas cos dereitos públicos e políticos centrarán a súa loita nos dereitos educativos, educación formal para todas, nos dereitos civís, acceso a profesións liberais, dereitos de herencia, de propiedade e o dereito ao voto que foi conquistado nos mencionados países despois da Primeira Guerra Mundial. Para alentadora, digamos, alentadora e histórica conquista sufraxista, remítome a dous textos, neste caso fílmicos, vale?
que narra moi ben esta épica feminista tan necesaria, por outra banda. Para o caso británico, tens a película Suffragettes, estreada o ano pasado, e para o norteamericano, Anxos con mandíbulas de ferro de 2004. Son dúas realidades, digamos, certamente diferentes que alcanzan heroicamente un dereito político e constitucional que, ainda a día de hoxe, non é universal, non? Arabia Saudí, Líbano, Emiratos Árabes ou, se queredes, o propio Vaticano son estados onde non está recoñecido o dereito ao voto para as mulleres ou, canto menos, está condicionado. Pero volvendo ao contexto dos Estados Unidos do século XIX, o feminismo ligado ao abolicionismo da escravitude a unha corrente de reforma moral correspóndese con un movimento de mulleres, digamos, maioritariamente de clase media e brancas que loitaron polos dereitos liberais da súa clase e o fixeron, pois, facendo folgas de fame, encadeándose, manifestacións masivas, e todo prácticas, digamos, de unha loita cívica pacífica, non? Nacía así o considerado como feminismo liberal, que alcanzará no Congreso de Seneca Falls a primeira convención masiva, celebrada en xullo de 1848, e da que resultará a publicación denominada Seneca Falls ou Declaración de Sentimentos. É a primeira acción colectiva, digamos, que analizará a situación e marcará na xenda pública a reclamación de reformas, pois, no matrimonio, no divorcio, na educación, no mercado de traballo e, por suposto, ese dereito ao voto que, no contexto dos Estados Unidos, de forma, digamos, xeral, alcanzase 72 anos despois desta convención, é dicir, en 1920. O contexto europeo, ¿no?, foi certamente distinto ao contexto norteamericano e quizáis aquí a comparativa das dúas películas pode resultar ilustrativo, ¿no? As británicas, despois de cerca de 2.500 peticións presentadas no Parlamento, onde tamén estaba como parlamentario o marido da feminista Harriet Taylor, un coñecido filósofo, John Stuart Mill, que tamén, digamos, contribuirá á demanda emancipacionista, elas, despois dunha larga loita cívica, finalmente, en 1929, puideron exercer o voto en igualdade de dereitos respecto dos homes. Xunto ou fronte, digamos, a este feminismo liberal, cabería situar tamén na segunda onda o xerme de dúas interseccións. Por unha parte, as reclamacións das mulleres negras, que un século despois cobraría forza analítica, co cruce sexo-xénero-etnia, e as demandas das mulleres obreiras no que será o denominado feminismo de orientación socialista e anarquista, que en termos moi xerais poderíamos dicir que denuncian que as conquistas legais de igualdade formal, ¿no?, non cambian as condicións materiais da subordinación, polo que a loita deberá ir encamiñada, digamos, a unha sociedade socialista onde desaparezan todas as formas de discriminación. E, digamos, o achegamento ao cruce, ¿no?, do sexo xénero coa clase, e sitúan, consiguen situar a reflexión en torno ao mercado e á economía binaria. A segunda onda pecha abrindo, porque neste mundo das clasificacións tamén haberá discrepancias de onde situar cada movemento, ¿no?, abrindo, digo, a terceira Simone de Beauvoir, cunha monumental obra onde analiza as causas históricas da subordinación, os feitos e os mitos dese segundo sexo, e onde, de forma suxestiva, examina a experiencia vivida, os momentos da infancia, os momentos da pubertade, os momentos da etapa madura, digamos, e da vellez das mulleres. É un senfín de temas interdisciplinares que constituirán unha mina de ideas coas que a terceira onda se vai a confrontar, partindo xa da súa famosa frase de «non se nace muller, chegase a selo». Di Amorós, a propósito de, digamos, da influencia deste segundo sexo na terceira onda feminista, que todo o feminismo do século XX son comentarios críticos ou notas ao pé do propio libro do segundo sexo de Simone de Beauvoir. E é que na terceira onda, digamos, os apelidos do feminismo multiplícanse, e unha exposición dende os anos 60 do pasado século ata a actualidade, o que mostraría unha riqueza de discursos e accións que, acompañando as reivindicacións propias do movemento de liberación das mulleres, se sumará, digamos, unha ardua labor de redefinicións. O punto de arranque adoita colocarse dende a perspectiva teórica no 1963, co libro A mística da feminidade de Betty Friedan,
no que se destaca, o malestar froito da imposición de determinados estereotipos que como mulleres temos que asumir, ¿no? Neste caso, o paradigma da ama de casa, que quere algo máis, digamos, que un marido, que quere algo máis que uns fillos e unhas fillas e unha casa, ¿no? Aquí, novamente, tamén podríamos recurrir ao mundo fílmico e creo que pode ser ilustrativa esa película As horas de 2002. A propia Fridán é unha das promotoras de NAU, a Organización Nacional das Mulleres, fundada a finais dos anos 60 e como unha mostra máis desta conxugación que digo que se dá no feminismo dende os inicios entre teoría e praxe, ¿no? E onde se fixaran como obxectivos este movimento de Organización Nacional das Mulleres, obxectivos a xustiza, digamos, económica, unha xustiza política, social e unha xustiza sexual. A esfera da sexualidade será o centro de reflexión dun novo feminismo, justamente, non? Da man de pensadoras poderíamos citar moitas outras, pero quizáis as tres máis sonadas, da man de pensadoras como Kate Millett, Firestone ou Gail Rubin, entre outras, buscarán nesa esfera privada resposta sobre a pregunta sobre a orixe do sistema patriarcal, non? Ese sistema sexo-xénero como organización sociocultural que asentado, digamos, en diferenzas sexuais mantén sometidas as mulleres, pero tamén criticarán o androcentrismo entendido como home, como medida de todas as cousas, non? Xorda así o chamado feminismo radical que cobra forza nun contexto de vanguarda, estamos nos anos 70, e que estará capitaneado, digamos, por mulleres emancipadas que, reunidas baixo o lema do personal e político, abordarán moitos temas sempre baixo, digamos, o rexeitamento da separación entre as esferas públicas e privadas. Énchese de debates neste momento o feminismo sobre o aborto, a prostitución, a pornografía, a maternidade, os cuidados e a sexualidade, moitos temas que coinciden co nacemento dos Women's Studies, que son pois centros ou institutos de mulleres onde xustamente baixo esta idea de interdisciplinaridade pivotarán, non, eses Women's Studies. E é que a elaboración teórica lígase quizáis agora de forma máis nítida á práctica. Así, por poñer algún exemplo, traio a colación as prácticas de autoconciencia sobre as que pivotaron parte dos feminismos italianos, Carla Lonzi a cabeza, e parte, digamos, dos feminismos franceses, Irigaray, Sissus, Kristeva, como unha toma de conciencia, digamos, que se leva a cabo en pequenas reunións de mulleres e que suporán o que elas denominan unha política do simbólico, ¿no? Formas, digamos, alternativas de achegarse ao espazo do público, pero que o que suporá é o abandono, en parte, do paradigma da igualdade reclamado dentro do século XVIII ao paradigma da diferenza. É dicir, se abre un período neste momento de debates intrafeministas que abren, digamos, o debate a novas visións, ¿no? Como decía antes, os adxetivos que acompañan ao nome feminismo multiplícanse na contemporaneidade, ábrense novos temas e discusións. Novos temas que terán como telón de fondo un capitalismo neoliberal que non se pode perder de vista nunca, ou que o mesmo a necesidade, digamos, dunha transformación social e a búsqueda dunha xustiza ante problemas globais. Así, agora cabe mencionar aquí pois os feminismos negros, feminismos indígenas, o feminismo lesbiano, o feminismo decolonial, que polo que vin teremos mañá ocasión de afondar, ou incluso os ecofeminismos, que será xustamente a continuación. Ecofeminismos onde tamén veríamos esta diversidade propia do feminismo, posto que no cruce, digamos, das reflexións que ligan ao ecologismo co feminismo, tamén se vai a dar unha diversidade teórico-práctica sobre, podemos pensar sobre, a base da común dominación mulleres-natureza. Pero eso teremos o prazer e o gusto de escoitar a quen máis sabe diso que a profesora Alicia Puleo. A continuación, a min, o que sí que me gustaría é rematar nos ciberfeminismos, como dixen, non? Un vista esta panorámica moi xeral, digamos, deste mapa dos tres séculos de vida do feminismo, me gustaría acabar nas prácticas ciberfeministas como unha mostra máis desta multiplicidade e da diversidade feminista contemporánea, pero tamén da conxugación teoría e praxe, e neste caso trasladado a un escenario, como é o escenario público da rede, e que vai a ser un escenario onde tamén estarán en xogo as significacións, ¿no? En tanto que podemos pensalos como espazos semióticos. Como unha mostra, digo, herdada,
compartindo obxectivos, traio a colación dous exemplos. Un situado en Australia, na nacente vida do ciberespazo, alá polos anos 90 do século pasado, e outro máis recente, a nós, que se trata dunha acción na rede en Galicia, que xustamente xurdiu o ano pasado, en 2015, que se chama Todo Pirolos. A primeira, como digo, que vou a facer referencia, vai a ser a, xustamente aos primeiros inicios do ciberfeminismo. No? Para poder entenderlos, temos que entender, digamos, que conmoción supuxo a entrada de Internet, no? Respecto de medios de comunicación masivos, como pode ser a televisión, a radio ou a prensa. No? E a conmoción que supuxo foi, digamos, unha sensación de control do novo medio, a posibilidade supuxo, neses primeiros anos, insisto, de reapropiarse do código, de ter acceso, digamos, a comunicación e, polo tanto, un acceso ao poder, e que, por fin, estábamos ante unha comunicación que era horizontal, que era interactiva, que era en tempo real, con alcance ilimitado, e coa oportunidade dun anonimato que conducía, digamos, a pensar na viabilidade de relacións máis igualitarias. A emisión multiplicábase, e o querer decir anchábase para dar cabida a unha frase discursiva en línea cunha onda postmodernista sobre a que xustamente diversas feministas, Harway, Butler, De Lauret e Sobreidotis, na última década se impregnan para introducir no feminismo debates como a cuestión do suxeito ou o da identidade. Isto é, a linguaxe performativa posibilitaba en rede, presupoñía, diramos, actos de fala onde se facían cousas con palabras e concretamente onde se podía facer, pensaban elas, e desfacer a propia identidade. Dicir, a construcción discursiva do eu nestes primeiros anos de vida pivotaba, como dixen, sobre o anonimato, que albergou en parte a disolución do suxeito entendido sustentándose baixo os clásicos criterios de identidade e que isto permitía desestabilizar, no, as tradicionais formas identitarias. Dicir, unha crise, ou entendida como unha ruptura, digamos, ou como unha dúbida sobre a que xiraron as primeiras prácticas ciberfeministas das Venus Matrix que tedes detrás e que poderíamos resumir como paso da máscara a mascarada, é dicir, o entorno da rede consideraban elas que nos permitía dar o salto ao festival das mascaradas da identidade múltiple, no? Isto era posible porque a priori no ciberespazo non se marcou a necesidade dunha subxetividade permanente nin prefixiado de o que xustamente vai desembocar, como de seguida analizaremos, en accións e teorización sobre o fracaso de identidade sustentado, digamos, no idioma, na corporalidade, no aspecto físico, na religión e, por suposto, no sexo xénero, a parte da condición económico-social. Un criterio, como digo, que se vai a desdibuxar pola práctica de identidades diversas, múltiples, ficticias, móviles que xogaban coa indefinición, que redefinían ou complementando a chamada por aquel entonces identidade offline. Internet entón convertíase en un lugar onde dar conta, digamos, da identidade xustamente entendida como un proxecto, no? A identidade non xa como algo que permanece idéntico, sino a identidade como algo que é o resultado dunha identificación que é móvil e altamente contingente, no? Pero volvendo á historia do ciberfeminismo, especificamente eses comezos, estes non poden desligarse das prácticas artísticas feministas que estaban tomando corpo naqueles anos 90 e dacas, xustamente, as Venus Matrix son unha boa mostra, porque elas conxugaron arte con fins contraculturais coa propia tecnoloxía. E crearon en 1993 o videoxogo interactivo e hipertextual chamado All New Jean. E Jean, aquí podríamos entendelo como un acrónimo de xeración, xénero e xenética. Como vedes, a interfaz, estamos justamente neses anos 90, a interfaz a que nos remitía o videoxogo, o interfaz que agora incluso nos resulta complexa, no? Con tanta ventana. E tamén o propio acceso, no? O videoxogo con ese macro ordenador, no? E é que estamos aí situados, estamos situadas justamente nos 90 do século pasado. A finalidade do xogo viña anunciada, digamos, ao inicio do mesmo cunha frase slogan coa que se abría o videoxogo. O videoxogo nos emplazaba con esta frase: prepárate para cuestionar a túa construción biolóxica. Isto era o que nos pedía o videoxogo, que nos preparásemos para iso se queríamos seguir xogando. Tamén viña un lema a modo de advertencia no videoxogo que nos dicía que non ten en conta que non existe un código moral na zona.
o xogo destinado segundo as súas creadoras a xéneros non específicos, isto é, sin identidade de xénero prefixada, invitaba as persoas participantes a retar as xerarquías, a asumir novas subxetividades nas que a mente, o corpo, a memoria, o desexo, a experiencia se combinasen formando novas narrativas e representacións en palabras de Schaffer. Lonxe entón, de posicións binarias, a primeira pregunta que nos formulaba o videoxogo era cal é o teu xénero? A resposta correcta, dicir, a única que te permitía continuar xogando era clicar en ningún xénero. Pois no caso de clicar na primeira opción e na segunda, respectivamente, xénero masculino e xénero femenino, quedabas automáticamente excluída do videoxogo, co cal quedabas sen a posibilidade de seguir xogando. Trastábase xa que logo de reapropiarse dos códigos da misión dos tradicionais videoxogos burlándose deles usando, como podedes ver, imaxes certamente estereotipadas, non? Unha vez superado esa condición sine qua non e escollemos ningún xénero, isto é, asumimos unha identidade non reificada e estanca, o xogo tiña por obxectivo descodificar os códigos do Big Daddy Mainframe, sabotear e infiltrarse nas súas bases de datos. Nos diversos ambientes do xogo, e aquí tedes algún, e o Alpha Bar que tedes aí, os diversos ambientes do xogo eran o dominio patriarcal, a zona de disputa e as Matrix. As persoas xogadoras coa axuda das sluts que tedes aí, que eran unhas ciberterroristas que levaban no seu ventre unha arma e as que te podías unir no Alpha Bar, debían enfrontarse na mencionada zona de disputa aos tecnobimbos ou circuit boys, no? Que eran os, como os guardiáns salvadores do gran papá mainframe, no? E os que desarmabas desmontando os seus penes e converténdose en teléfonos móviles. Deste modo, simplificábase, diríamos, a combinación da desiralización e o conseguinte acceso á esfera pública, neste caso, a través do teléfono celular. A misión última do artístico videoxogo electrónico era, como digo, unindose ás sluts, chegar a boicotear as bases de datos, digamos, do gran papá mainframe, liberarnos e consolidar un ciberespazo carente de marcas ou etiquetas de xénero. A casa de Ol New Jean, é dicir, o lugar onde quedar protexido e a salvo, era xustamente Matrix, no? Ese lugar maternal, digamos, onde quedabas a salvo de toda ameaza patriarcal. Ben, no xogo apenas descrito, e por iso o traio a colación, podemos, se tivésemos máis tempo, analizar como hai parte do feminismo psicoanalítico, hai parte, obviamente, da mitoloxía, hai parte do feminismo da diferenza francés, pero tamén o propio nome, no? Venus, a deusa da mitoloxía romana, e Matrix, a parte da matriz matemática, a lugar e orixe e creación fronte ao falo. O obxectivo, por tanto, do xogo, aínda que pensemos que estamos noutro escenario, para mí non se afasta, digamos, da demanda da desnaturalización do feminino e da constante crítica a un sistema patriarcal como organización social e política. Encádrase, xa que logo, en obxectivos fixados tempo atrás, no? Polo feminismo. Xunto a ese obxectivo, diríamos, común, tamén se alzan as máis actuais prácticas ciberfeministas levadas a cabo nas contemporáneas redes sociais. O paso, o que se soe denominar como paso da vida 1.0, que neste caso as Matrix serían un exemplo, ata o 2.0, a parte de outras cousas, o que conlevou fundamentalmente ao abandono dese anonimato a favor, digamos, nunha comunicación centrada no individuo e na súa relación, non? E basta pensar en calquer rede social para dar conta disto. Así, por exemplo, a través de plataformas como Facebook, Twitter, será onde agora se instale a praxe ciberfeminista os actos de escritura, digamos, por exemplo, das todopirolos, que centrarán a demanda de visibilidade, que é, justamente, como anteriormente dicía Lidia, unha constante do feminismo e que elas van a trasladarlo, neste caso, ao ámbito da rede. Pero para entender as todopirolos e tamén para entender, digamos, as posibilidades de conexión da rede, temos que irnos a Finlandia, co cal vemos como a rede galega dialoga coa rede finlandesa. E é que en 2015 xorde o microblogging All Male Panels, que che da ben vida coa frase Congratulations, you have on All Male Panel, felicitándonos así se fomos quen de atopar o que las denominan paneis machos que abundan na nosa vida cotiá relativo las o acotan relativo á academia, é dicir, en congreso que se preste, en seminario que se preste, en conferencias e ciclos que se organizan, digamos, dentro da institución académica, do que se trata de localizar cando só existen homes que, neste caso, estén impartindo as conferencias.
Unha vez localizadas as fotografías ou as capturas de pantalla dos programas que las denomina 100% homes, onde obviamente non están as mulleres, a través de unha páxina web é posible agregarlle a fotografía ao selo gañador Hofson, grazas ao robot Hofsomerator, que permite incrustarlle a imaxe da estrela de televisión David Hasselhoff no seu papel de Michael Knight e o coche fantástico. Unha das súas creadoras, Sara Sarma, explicaba nunha entrevista concedida de Guardian que esta elección simbólica representaba o epítome dunha masculinidade branca, ¿no? A elección, digamos, de Michael Knight e o coche fantástico, aínda que ela matizaba que Hoff era simplemente algún Hoff, diríamos calquera Hoff. Meses máis tarde, alá polo mes de maio do pasado ano 2015, asobaban Facebook e Twitter o todo pirolos, coa intención, nas súas palabras, se cito, ir a percura dos eventos fuli machotes, todo pirolos, esas mostras de masculinidade 100% que podes atopar no día a día. Isto é, facendo uso da parodia, elas din para benizar o pirolismo imperante que asoma en todas partes do espazo público, concentrándose na vida pública galega e ampliando aquel ámbito, digamos, restringido do exemplo das finlandesas a toda a vida pública, non só ao ámbito da academia. Ven a través do muro de Facebook, ven a través da conta de todo pirolos de Twitter, o modo de proceder etiquetando as imaxes, digamos, que dan conta da invisibilidade das mulleres con tres hashtags. Todo pirolos, para ver, fixeches unha xuntanza, todo pirolos ou crítica testimonial. Se procede, elas mesmas encárganse de timbrar co selo de todo pirolos, a saber, Xosé Ramón Galloso, mítico presentador da Televisión de Galicia que leva 25 anos conducindo o eterno programa Luar e ao faro, a Torre de Hércules, no? O faro romano século I situado na Coruña. Os motivos de tal elección o explicaron elas mesmas á Praza Pública, co cal trae o corazón as súas palabras. Din elas, se en Galiza houvese un coche fantástico, quen o conduciría sería Galloso. Galloso fala co reló e entón ilumínanse a Catedral de Santiago, dan as badaladas e cambia de ano. Ademais, din ela, sabemos que Galloso nos desculpará por telo escollido a él, que é moito máis simpático que Michael Knight. A Torre de Hércules, bueno, non sabemos se o horario é o axeitado para explicar a da Torre de Hércules de goma como premio para os macho pirolos. Fin da cita. Así, dende o 26 de maio de 2015, que inauguraban cunha entrada dos clásicos do pensamento universal da USC, sucederonse e sucédense imaxes de premios institucionais deportivos da Real Academia Galega, do Consello da Cultura, da Xunta, da Banca, das Universidades Galegas, de sindicatos, de partidos políticos, de fundacións que mereceron e merecen o selo de todo pirolos. A espera de crear, digamos, podemos pensar como un gallosizadoiro, ¿no? Unha plataforma que permita, como Hofsomerator, incrustar automáticamente ese selo gañador, de momento levan bastantes tweets e bastantes gustanes, ¿no? Pois ven, as todos pirolos, e aí tedes algúns exemplos, manifestaron, se las din que van na línea, digamos, das Matrix, ¿no? E podemos pensarlo así porque na estela continuista da proposta de Haraway tamén asumiron o seu método irónico. Recordemos que en 1996, un ano antes de desaparecer, as ciberfeministas australianas redactaron o Beach Mutant Manifesto, onde se anunciaron como o virus do novo desorde mundial, apoiándose no xogo da linguaxe irónica, a vez que provocativa e transgresora, as saboteadoras, digamos, do papá mainframe, buscaron multiplicarse como un virus para infectar a orde social patriarcal, instalándose, neste caso, nas redes electrónicas. 25 anos despois, as todo pirolos pretenden despirolizar Galicia, facendo así mesmo un uso dunha linguaxe satírica coa que provocar cambios sociais dende as accións en rede. Deste modo nos falan de pirolos, non pirolas, de falo de Vigo, especialistos, pirololítica, pirologrinos, escritoros, poesío, pirolis causa, metro pirolitana e un longo etc que vai justamente na onda, como digo, da ironía. O obxectivo da búsqueda da visibilidade na esfera pública online volve, creo eu, sobre a xenda común do feminismo, pois ambas as dúas praxes, sexa neste caso as da Matrix ou as da todo pirolos, trasladan a batalla á rede. E dicir, dende aquí agora a trincheira da linguaxe performativa para destacar a capacidade da mesma para poder dicir e facer cousas con signos e combater e cuestionar dende ese espazo público da rede as bases de datos do sistema patriarcal. Un sistema co que o ciberfeminismo se confrontou dende outros moitos ángulos. Dende, por exemplo, a intersección conceptual sexo-xénero co
digamos, coa etnia e coa clase, ¿no? Denunciando as múltiples fendas, as que tamén facía referencia antes Lidia, digitais neste caso, que reproducen, ou poderíamos pensar que reproducen en parte a lógica da offline, ¿no? Como se si ainda estivéramos baixo esta dicotomía. Polo tanto, e xa para acabar, eu considero que a xenda común continúa a analizar as causas dunha realidade desigual que certamente exclúe, que certamente empobrece e que mata, pero sempre cun forte compromiso coa acción dende diversos escenarios compatibles e complementarios, non? É dicir, son novas formas que sumamos, que se suman, digamos, para avanzar en conxunto. O obxectivo, entón, do feminismo non cambiou e as formas de combatelo por acabar agora cunha referencia musical e xa non fílmica, diríamos que, como dixe, son alcances da propia teoría, porque se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. Moitas gracias.